Bueno, esta noite tuvemos desde 2 da mañán a 4 da mañán pois unhas rachas de vento moi forte que provocou pois unha gran cantidad de incidencias dentro do concello do Grove, non? As máis salientables pois foron uns 80 árboles caídos, donde pois bueno, tuveron os servicios de protección civil que estaban de garda, que eran 3, pois chamaron a outros 7 compañeiros máis, que foron os que estes 10 compañeiros máis, algún operario do servicio de obras, co camión e coa mesma brazo que ten o camión, pois foron axudar a retirar o máximo posible as árbores caídas. A parte de árbores tamén hubo inundacións en algúns baixos, caídas de tellas e de algunhas urelitas dos tellados, algunha chimenea, un coche foi, pois bueno, caeulle un árbore en riba, dos árbores, pois na Siradella cortaron a electricidade da subida da Siradella, provocando que as fábricas que ali están non tuveron luz. En San Vicente tamén ocorreu o mismo, parte de San Vicente estuvo sin luz, tamén caída de tendidos eléctricos, 5 bateas das que temos constancias do Grove pois están a deriva, aunque bueno, ahora supoño que xa están cos seus propietarios, xa que todas tiñan papeles. Unha quedou varada na Playa das Pipas, onde tamén están os seus propietarios intentando salvar todo o posible. E digamos que foi unha noite durante 2 horas moi movidas no Concello do Grove, donde, bueno, hai que salientar que os servicios municipais pois levan toda a mañán e máis toda a tarde de hoxe intentando pois volver á normalidade, inda que non fomos alertados deste tipo de situación, que a veces, bueno, o tempo é así, hoxe en día, pois, dun día para outro cambia moitísimo. E salientar, pois eso, bueno, que se deu servicio a 20 chamadas de noite que hubo nos servicios de protección civil, 3 alertas por parte do 112, que non fixo falta pois que ningún outro servicio externo do Concello de Grove tuvera que asistirnos para axudar. Todo foi feito polo propio Concello do Grove, do cal, bueno, pois temos que sentirnos todos os grovenses orgullosos, tamén sentirnos tranquilos e dar gracias de que non hubo ningún dano humanos, todos foron danos materiales que poden ser arreglados no seu día. Aquí mesmo onde estamos agora, que é a Casa de Terceira Idade, pois todo esta galería, pois como se pode ver, tamén saiu voando polo vento. Os paneis solares do pabellón náutico tamén saíron voando. Bueno, pois como ben dixen antes, salientar que non hubo máis que perdas materiales, que foi durante 2 horas unha forza de vento que parece ser que, según os datos que temos, chegou en algunhas zonas da zona do Salnés a 128 km por hora, 125, e que o Concello do Grove pois actuou dentro das súas medidas. Agradecer tanto a Policía Local, Protección Civil, como a Garda Civil do Grove o gran servicio feito, como os operarios do servicio de obras, que tamén, e os de limpeza, que ahora mesmo de tarde tamén están traballando para volver o máximo posible á nova normalidade do noso Concello. Dar grazas de que non hubo daños máis que materiais, non humanos, e bueno, ahora que os seguros valoren os danos para intentar, pois, dentro do posible, que os domicilios e as instalacións municipales pois podan ser subsanadas os seus defectos o antes posible. Bueno, pues la actividad suponemos que va a afectar que estábamos hablando ahora con la directiva, durante 2 semanas, lo que tardemos en recoger todos los árboles, en cortarlos, porque a ver qué previsiones de tiempo tenemos también, porque para quitarlos también tiene que hacer buen tiempo para que ese campo esté seco. Y entonces, pues como son 100 árboles, pues hay que esperar a que esté bien el tiempo y a ver si se pueden sacar. Pero bueno, tenemos previsión que en 2 semanas no tuvimos ningún daño en ninguna casa, ni en el almacén, ni en la cancha de prácticas, ni en riego, ni en ningún lado. Simplemente fueron árboles.
doutor.